Boa tarde, son Quico da Silva, o editor de Amani, de Miguel Anxo Prado. Bueno, a verdade é que cando Miguel Anxo me mandou o texto e as ilustracións deste libro ilustrado, eu tive como unha especie de volta á miña infancia, non? Que creo que foi unha das primeiras pulsións que me fixo querer editar este libro. Porque eu, cando era cativo, había unha colección que era de SM, que se chamaba Taro, que era de animais. E a verdade é que aqueles libros que collía no colexio cando era cativo os devoraba porque contaban mogollón de cousas sobre a natureza que solamente saían nos documentais, non? E tiñamos ilustracións moi chulas e, bueno, realmente tiñan debuxo naturalista que sempre dan unha información moi diferente aos cativos, non? E a verdade é que me sorprendeu porque facía moitísimo tempo que non vía un libro que me producise aquelas sensacións tan curiosas, non? Que temos cando somos nenos, de querer descubrir o mundo con toda a cantidade de detalles e de formas e de curiosidades que ten. Realmente, bueno, pois o que falamos foi de facer un libro que se convertise nun obxecto, un libro no que os rapaces quixeran casi como si o hipopótamo Amani fose físico, non? E intentar que as ilustracións de Miguel Anxo, que son unhas ilustracións feitas con acrílico aguado, non? Como se fose unha acuarela, con moita delicadeza, pois tuvesen a maior exactitude dos seus orixinais, que isto sempre é moi difícil, é algo moi técnico, pero realmente escanear cores claras, cores con aguadas, pois sempre son maneiras moi complicadas de traspasar despois a impresión. E fixemos un libro, pois, un libro perfecto para agasallar, non? Para que os cativos descubran a natureza, de que descubran a vida deste hipopótamo, que despois Miguel Anxo xa nos contará cousas. E, bueno, está cheo de detalliños, non? Pois, non sei se percibe que a capa brilla, que isto foi unha idea que tivemos para facer que realmente pois, a Mani estuvera sumerxido, non? Baixo a auga. E o que queríamos era facer un libro diferente, un libro no que quedara patente de que se pode facer literatura para cativada, que non os trate como se foran tontos, non? Que ao revés, que son seres moi intelixentes e que queren saber máis e que este libro poida crecer con eles, non? Que poida chegar a vivir máis tempo nas súas habitacións e nas súas estanterías do que normalmente dura un libro, un álbum ilustrado, non? A mí me gustaría que dentro de uns anos pois, os cativos que disfrutaron a Mani pois sigan ensinándolle aos seus irmãos ou aos seus fillos, non? E xa, bueno, se chegara aos netos xa sería la leche, non? Porque aparte o libro está feito para que dure. Bueno, realmente a parte, digamos, de deseño xa vedes que é moi chamativa, quería a nivel de maquetación tamén mostrar que era un libro distinto, non? Ca propia posta en escena. Está pensado dunha maneira tamén que fose Miguel Anxo 100%, non? Se vos fixades, pois, as tipografía é a propia letra de Miguel Anxo, a maquetación está feita de maneira de que haxa moito espacio para poder ler tranquilamente, non? Que non haxa agobio ao ler o libro. E pois hai detalliños como ao final de todo
bueno, pois fixemos un glosario explicando algunhas verbas, que tamén vos comentará Miguel Anxo algo deso, e, bueno, pois eu tamén, como son debuxante, pois me gusta pensar en onde van a asinar os libros os autores, e, bueno, pois deseñamos esta páxina a modo de libro de campo para que Miguel Anxo pudera facer as dedicatorias dunha maneira moi estética e que ao mesmo tempo pues, quedara como un valor engadido dentro do propio libro. E, bueno, creo que o mellor era xa empezar a falar con Miguel Anxo por que fixo a Mani, por que fixeches a Mani, e por que pues, te metiches a facer un álbum ilustrado, porque ilustraches moitos libros, pero, bueno, esta é a primeira vez que te propós como autor completo, non? A hora de facer unha A obra. historia é tamén miña. Sí, efectivamente, bueno, ti o sabes, moitas veces o tiñamos falado, foi sempre unha espiniña que tiven aí cravada e que non acababa de sacar de todo a da miña relación co público, pois, bueno, máis pequeno, cos cativos máis pequenos. É certo que teño ilustrado obras de amigos, de escritores que sí que se dirixían a ese público, pero eu na miña obra, que, bueno, a estas alturas xa é extensa, a verdade é que nunca chegara a dirixirme así directamente a ese tipo de lectores. E había tempo, pois eso, que tiña gañas de facer algo nesa liña. A única experiencia previa que tivera fora a versión que fixen en cómic, e tamén a historia non era miña, de Pedro e o Lobo, o conto de Prokofiev, pero incluso nese caso, ao final, inda que foi un libro que efectivamente chegou ás mans de moitos cativos, pero sempre foi a través de adultos que no fondo eran aos que lles gustaba o libro e que de algún xeito era como o tren eléctrico, non? Que é a excusa de regalarlle ao sobrinho ou ao fillo tal, pero que a quen lle gusta de verdade é a ti. E a verdade é que esta historia tiña aí pois na reserva agardando un momento para poder facela. Foi un agasallo do meu fillo Adrián, que a súa vez recibiu unha dun compañeiro de piso co que vivía naquela época, xa uns cantos anos, e este home pois era un enxeñeiro electrónico que traballaba nunha empresa que tiña relación con outras empresas en Sudáfrica, que tiña que viaxar de cando en vez alá, e atopábase, pois, bueno, nesa situación na que este tipo de persoal se atopa, non? Que unha vez que cumplimenta os traballos aos que van ou entre xuntanzas ou traballos en tempos mortos, pois, bueno, facía así algo de turismo, pois, bueno, de baixa intensidade, e unha das veces foi unha pequena reserviña, nada do outro mundo, non moi lonxe de onde ele estaba, e ali, pois, bueno, atopouse cun hipopótamo que era famoso ali na propia reserva, era unha personaxe importante na reserva, porque nacera cun déficit de secreción da testosterona. Tiña testosterona, tiña niveis de testosterona, pero, digamos, niveis normais para o que son o resto dos animais, pero no caso dos hipopótamos, os que sexan espectadores dos reportaxes de natureza das dúas, pois estarán xa feitos a saber que o hipopótamo é un dos animais máis perigosos de África e que é, curiosamente, o que causa máis mortes de humanos ao longo do ano. Os machos son terriblemente territoriais, agresivos, e é sobre todo porque van postos hasta as cellas de testosterona. Están absolutamente
sobresaturados. E iso os convirte, pois eso, en animais moi agresivos, moi inestables, que en calquera momento, coa mínima excusa, pois atacan e, ademais, bueno, cando atacan, claro, son unhas moles e cuns dentes, uns cairos tremendos que, vamos, que esos son mortais de necesidade. Bueno, pois este bo hipopótamo era un tipo pacífico que, ao contrario que todos os seus conxéneres, levábase fenomenalmente con todo o resto de bicherío da reserva. E non só se levaba moi ben, sino que tiña unha relación fraternal de amistade coas tartaruguiñas que estaban nas mesmas pucharcas nas que andaba el, co resto dos bichos que andaban por ali polo arredor. E en concreto a historia das tartarugas, que a recollemos no libro, pois é algo tan bonito como que el metíase na charca para que as tartarugas puderan subirse no seu lombo e despois saía da charca e as levaba de paseo pola reserva adiante hasta que, pois bueno, o sol e o calor xa eran abondos como para que as tartarugas empezaran xa a resecarse e a precisar da auga e entón palmeaban na cabeza ou no lombo do bo do hipopótamo coas súas patiñas e entón o hipopótamo volvía á charca para que elas puderan volver á auga. Bueno, cando me contou esa historia o meu fillo dixen, bueno, isto é unha maravilla, eu teño que facer algo con esta historia. O bo do hipopótamo na reserva chamábase Frankie, o cal me parecía un pecado, non? Chamarlle Frankie a un hipopótamo con esas características. Empecé a escribir a historia deste hipopótamo pacífico e cando empecé a darlle voltas ao nome, pois nada, gracias a San Google, puxen ali hipopótamo, a ver como se decía en Swahili, que é a lingua máis falada en África, e apareceu Mamani, que me pareceu pois, un agasallo, é dicir, un hipopótamo que se chamase Mani, ou sexa, pacífico, non? E desenvolvín a historia da Mani pensando, basicamente, en canto ao contido do libro, pois un xeito de propoñerlle aos máis pequenos un tipo de comportamento, un tipo de relación cos que teñen arredor, pois contrario ao que foi sendo habitual pois nos últimos anos, non? Nos que os modelos competitivos, os modelos nos que incluso o xogo, e dentro do xogo, por exemplo, os deportes, acababan convertidos en auténticos campos de batalla. Estamos fartos xa de ver esas escenas de pais absolutamente descontrolados nun partido dos sábados ás 10 da mañá onde están xogando rapaces de 10 anos e os pais ali vociferando como se aquelo fora a fin do mundo, non? E dicíndolle ao fillo que lle entre outro, que lle parta as pernas e cousas de bestiadas dese estilo. Ben, o que propón a historia é xusto a inversa, é tentar propoñerlle aos máis pequenos un modelo colaborativo que é, ademais, o que naturalmente ten sentido no caso dos seres humanos. Somos unha especie que vive en colectivo, que vive en sociedade, que vive apoiándose uns en outros. É dicir, se non tivéramos ese tipo de relación, non sobreviviríamos. Ningún, nin o máis listo, nin o máis forte. Porque o resto das capacidades que temos están moi por debaixo do resto da natureza que temos alrededor. Por tanto, a única posibilidade que temos de subsistir é xusto esa. Pero, ademais, desde un punto de vista puramente vital, é que vamos, ter 7, 8 anos, 10 anos, e ter que vivir xa nun ambiente competitivo no que os teus compañeiros, os que deberían ser os teus amigos e amigas, non o son, senón que son rivais potenciais contra os que xa tes que estar
pois eso, ollo a visor pensando en que van sacar 5 décimas máis que ti na nota e, por tanto, van conseguir algo que ti non vas poder conseguir, ou van gañar un partido, ou lle van caer mellor o profesor ou a profesora. Bueno, pues a min parecíame, sigue parecéndome demencial, e pensei que esta historia da Mani era idónea para contar este tipo de propostas. Non? A Mani é un tipo pachorrento que lle gusta disfrutar da vida, que lle gusta disfrutar do que ten, e que o que quere é, pois, bueno, levarse o mellor posible cos que viven arredor del. Hasta tal punto que, bueno, a Mani intenta incluso levarse ben con 3 leonas, que non vou contar como acaba a historia, pero, bueno, está aí dentro do libro. Eso en canto á historia propiamente de Amani, e despois en canto ao formato, digamos, ao envoltorio, como está contada. Kiko falaba daqueles libros. Eu, desde logo, comparto con Kiko, ademais, unha pulsión, unha sensación que incluso como adulto sigue tendo moita validez cando consumo, non? Cando consumo cultura, cando consumo creación, cando leo unha novela ou cando vexo unha película ou unha serie, que a min encántame que o que estou lendo, que o que estou vendo, que de algún xeito me sobrepase, e que me propoña incluso cousas formalmente que me aguilloen, que non me deixen na tranquilidade pracenteira do que xa coñezo, non? Pois vale, moi ben. Home, despois de tantos anos contando historias, acabamos desenvolvendo pois, bueno, un certo sentido xa crítico, que aos 5 minutos de ver unha peli, pois moitas veces xa sabes como vai rematar e como se vai desenvolver, porque son, pois, bueno, os patróns cos que funcionan os guións estándar, non? Entón, eu lembro de pequeno, esa sensación tamén cos libros. Os libros que estaban debuxados de tal xeito que eu xa era quen de debuxar, ou me pensaba que eu xa era quen de debuxar como as ilustracións que tiñan aqueles libros, ou que me contaban a historia dun xeito tan simple que eu tamén me sentía capaz de remedar, non? De reproducir aquel xeito de contala. Por contra, aqueles libros que para min eran máis queridos eran os que me facían volar a cabeza, os que me plantexaban debuxos que para min eran en aquel momento inalcanzables, pero inalcanzables sendo modelos, é dicir, non inalcanzables vendo aquelo e dicindo, bueno, pois mira ti, a ver onde chega isto, non? Non, é dicir, eu non era quen de facer aquel debuxo, pero sí que me aguilloaba como para coller un papel e tentalo, non? E fixarme en como estaba feito, como estaba interpretado aquel cabalo ou aquel vaqueiro ou aquel león, para eu entender como se podía debuxar dun xeito diferente a como eu xa sabía. E o mesmo coa literatura, non? Coa linguaxe. Entón, a Mani intenta estar debuxado dese xeito, de tal maneira que os cativos que o lean e que lles guste debuxar, que lles produza un certo desexo, non? De imitación, de intentar pois achegarse a ese debuxo. Nese sentido, pois non é un debuxo tan naturalista, tan frío como podían ser aquela especie de libros, documentais, manuais dos que Kiko falaba. Aquí o debuxo intenta ser un pouco máis empático, facer simpáticos para os cativos os personaxes, dotalos, pois, bueno, de máis expresividade, pero ao mesmo tempo, pois, bueno, que teñan toda a información necesaria para identificar claramente, e hai un xogo evidente a través das páxinas do libro, no que aparecen moitos animais
que nin se mencionan e que ese pode ser un xogo de búsqueda do cativo só ou en compañía dun adulto, non? Pois identificar un marabú, unha cigoña negra, un ñu, unha gacela ou un antílope, bueno, pois que están a través de todas as páxinas e que teñen un tratamento inda que non é, digamos, académicamente unha ilustración de natureza, pero sí que os animais teñen todos os elementos e están correctamente proporcionados e tal, para que se podan identificar, non, cada un deses distintos animais. E a nivel de texto, pois o mesmo. Kiko recordará tamén, botamos máis dunha risa falando das opinións, pois bueno, de algúns colegas non que vendo inicialmente o texto que comentaron: home, pero sendo así para nenos pequenos non debería haber oracións subordinadas. Eu pensaba, pois é que se non lles decimos, nin lles amosamos oracións subordinadas ou unha forma de construir unha sintaxe un pouco máis sofisticada que o que eles xa coñecen, que é necesario para primeiros lectores, efectivamente, o poliño canta pío, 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 o poliño vai coa súa nai galiña, ben, eso está moi ben, efectivamente, pero chega un momento en que tamén se agradece como lector, como pequeno lector, pois bueno, eso, un escano máis, non? Un peldañiño que nos propoña outros modelos, outras estruturas, tampouco estamos falando dun texto de Shakespeare, non? Aí dunha complicación, bueno, extraordinaria, non é James Joyce, non é Dublineses, non é o Ulises, non, pois son simplemente a historia da Mani contada, pois bueno, como se pode contar. E o resultado, pois este libro, un libro no que Kiko como editor e como diseñador gráfico fixo un traballo estupendo, encheu o libro de pequenos detalliños, esa páxina que xa vos amosou para eu poder facer as dedicatorias, traballou durante 2 días o código de barras que despois vos pode volver a amosar pois para que teña un pequeno detalle no que se ve a propia silueta do hipopótamo deitado na erva enriba do código de barras, ese traballo coas transparencias na cuberta que semella aos reflexos de Amani debaixo da auga. E o resultado pois foi un libro no que, cando menos, Kiko como editor e deseñador, pois creo que quedou contento e eu como autor do texto e das imaxes, pois máis todavía, non? Polo tanto, bueno, foi como o xeito de quitarme esa espiniña que falaba ao principio, penso que o mellor xeito de facelo. E ao final creo que tanto a Kiko como a min a boca doce, como se soe dicir, bueno, non descartamos a posibilidade de darlle tamén continuidade a este tipo de historias a través de outros libros. Respecto a novas inclusións dentro da literatura infantil, isto deixouche entón bo sabor de boca para facer máis libriños para cativos? Porque primeiro, temáticamente, ti o sabes ben, a min a natureza fascíname. Os animais é unha das miñas primeiras paixóns que se mantiveron incólumes ao longo de toda a miña vida, non? De feito, son desos. Son dos 357 que vemos os reportaxes da dúas de despois de xantar, pois eu son un deses 357. E ademais os vexo, non me quedo dormido, vexo realmente os reportaxes. E fascíname a natureza, fascíname poder contar esa natureza
aos máis pequenos. Eu creo que esa relación coa contorna é un impulso natural que teñen todos os cativos e que non hai xeito mellor de mantelos, pois eso, absolutamente encandeados como é, pois eso, contarlles unha historia de animais ou amosarlles a cousa máis pequena, un verme, un insecto, explicarlles unha historia dunha planta, simplemente colles unha planta e lle explicas, mira, isto é tal, de aquí se extrae tal sustancia, tal, mira que ben ole, mira que ben sabe, mira que tal. Vamos, que como tema é un tema sempre vivo e hoxe en día eu penso que ademais ten toda a vixencia do mundo. Por un lado, porque precisamos de reconstruir esa relación do ser humano coa contorna. Necesitamos, máis alá de pensalo desde un punto de vista ideolóxico, que tamén, pero máis alá deso, ten que haber un ecoloxismo compartido, ten que haber un sentimento ecoloxista que estea nas persoas de dereitas, de esquerdas, máis conservadoras, máis conformistas, menos, pero todos, por puro instinto de supervivencia, temos que recuperar esa relación mínimamente estable e boa coa natureza. Pero, ademais, a cantidade porcentual de cativos que están vivindo nun entorno non natural, nun entorno urbano, pois é cada vez máis grande. E, por tanto, darlles tamén vías de entrada a esa relación penso que é importante. E a literatura, o álbum ilustrado, ademais, o que ten de magnífico é a súa doble función, é dicir, funciona autonomamente en mans dos máis pequenos, pero funciona tamén moi ben como excusa para esa convivencia entre un adulto e un pequeno, non? Entón, bueno, non hai pequeno que non lle encante que un adulto lle lea un conto, se ese conto ademais é compartido, se ele está tamén pasando as follas e dicindo vai para atrás, vai para diante, e se incentiva ese xogo de complicidade entre os dous. Polo tanto, sí, claro que unha porta que unha vez aberta considero que queda aberta e que haberá novas incursións. Sí. E ti, como Bueno, editor? eu como editor encantadísimo, vamos, de seguir facendo libros para cativos, porque aparte, bueno, ben o sabes que cando abrín Retranca era para publicar banda deseñada en galego e que, bueno, que isto inaugurou un apartado que eu non tiña pensado en principio entrar nel, non? Máis que nada porque consideraba que xa había moito, pero despois, cando recibí o teu libro, dime de conto de que hai moito, pero había máis ocos, non? Onde meterse e onde pues, sorprender tamén aos lectores. E eu creo que a función que me gustaría facer con estes libros de Retranca é intentar cubrir esos valeiros que o mercado, digamos, máis amplo non está a encher e a dirixirnos pois, libros sobre ciencia, por exemplo, libros que lle falen de outras cousas aos cativos, non? Un pouco pois, na liña do que comentabas ti antes, non? De facer que esos cativos que buscan máis alá da súa idade, non? Que teñen curiosidade, poidan atopar libros que se dirixan hacia eles, non? Libros de nenos, pero que os queiran facer adultos. Sí. Home, nese sentido, eu lembro, o poño sempre como exemplo, non? Está claro que ten que existir un determinado método, chamémoslle, entón, que efectivamente, para que os cativos comecen a ler, pois bueno, hai xa unhas proporcións
que ti como autor e como editor tamén coñeces, esa proporción entre texto e imaxe. Os libros para os máis pequenos, pois efectivamente son moita imaxe e apenas 4 palabras, tal. E efectivamente todo eso é necesario e ten que existir. Pero, ao mesmo tempo, non podemos dar por feito que ese sistema estándar que de algún xeito se utiliza é válido ao 100% e, sobre todo, é preocupante que a aplicación dese sistema acabe anulando calquera outra opción alternativa que poda ser tamén interesante. Entón, eu lembro cando o meu fillo, un tipo que agora ten 30 e pico de anos, pero era pequeno, e iba á gardería, pois estaba na primeira etapa que nin ler nin nada. Entón, estaban empezando coas cores. Entón, despois de 3, 4 días, 5, unha semana, tal, pois bueno, cando íamos recoller e chegaba, que tal, Adrián, que fixechedes hoxe? Pois dicía, hoxe estivemos facendo, pois que sei eu, pois formas, o redondo, o cadrado, vale. Entón, chegou o tempo de traballar as cores. Entón, o primeiro día, que, Ale, con que estades? Bueno, empezamos coas cores, todo ilusionado. Bueno, claro, el nacera na casa dun pai que pasaba todo o día con todas as macanadas, non? E entón, un cativo de 3 anos, que era o que tiña, en aquel momento, pasou o segundo día, pasou o terceiro, pasou o cuarto, e o cuarto, chegamos, que, Adri, que tal hoxe? Apodrecido, un aborrecemento. Seguimos co vermello, porque Pablito non se enteira, macho, non pasamos do vermello. Vermello e amarelo, vermello e amarelo. Entón, claro, había, pois non sei se o meu fillo era excepcional en aquel caso, supoño que non, habería uns cantos cativos que xa entenderan cal era o vermello, cal era o amarelo. Claro, Adrián pois identificaba o violeta, o azul, sabía se o azul era máis oscuro, máis claro, un verde e tal. Entón, meu fillo non era ningún becho raro, non foi ningún xenio así para salir en Big Bang Theory. Non, foi un cativo normal, que bueno, que sí, tivo unha boa formación nese sentido, tal, pero non era un superdotado, pero estaba xa farto do vermello e quería dar un paso máis. Bueno, pues, digamos que son libros que pensamos para eses cativos, que queren dar un paso máis. Que non estamos dicindo que lles vayamos a enseñar teoría da cor. Non. Que lles vamos dar algo máis que o vermello, co amarelo e co azul, que hai outras cores tamén, hai o laranxa, mira o laranxa, fíxate, que sofisticado, non é vermello e non é amarelo, está aí no medio dos dous. Bueno, pois, para eses cativos que queren aprender o laranxa, este tipo de libros dos que fala Kiko e dos que a min tamén me gustaría seguir facendo. E bueno, xa para rematar, se non fora por todo isto do COVID-19, agora mismo, aparte de máis presentacións que se quedaron truncadas de Amani, pois teríamos outro libro teu nas mans, non? Sí, este non para pequenos. Non para pequenos, bueno, digamos, unha inclusión non todos os públicos, non? Sí, todos os públicos, sí. É unha obra que non é para adultos, pódese ler a outras idades, non? Pero realmente creo que tamén é unha novidade na túa obra, porque é unha triloxía, sí. Chámase O Pacto do Letargo, vai salir en galego, pois moi probablemente a finais de agosto, e bueno, fálanos un poquichiño del xa como pincelada para rematar. Sí. Era tamén outra das cousas que tiña
aparcadas. Eu, despois de un feixe de anos facendo banda deseñada, había dous xéneros que non tocara xamais. Un era a aventura, pura e dura, e outro era o policíaco. E os dous, a verdade, que me apetecía moito. E eu, pois, bueno, viña eso de facer obras moito máis, pois, bueno, intimistas e tal, a peli de Profundis, o libro Ardalén, e tiña ganas de sair tamén dese mundo pechado, non? A primeira experiencia foi facer un policíaco que, bueno, pretendía divertirme e acabei cabreado, pero fíxeno que foi presas fáciles. E coa segunda, aí sí que dixen, non, teño que conseguir facer o que quero facer, non? Unha aventura e divertirme con ela. E efectivamente, fixen esta historia, o Pacto do Letargo, que o que propón é, pois bueno, nun momento actual indefinido, pois o reencontro tamén entre os seres humanos e o mundo da maxia. É dicir, o mundo da maxia, pois bueno, tal e como incluso os galegos podemos entender moi ben porque o temos moi presente, non? Arredor, que é, pois bueno, esa relación, unha serie de seres que están aí, que, bueno, jiji, jojo, forma parte da tradición, pero, bueno, as meigas, a velasainas, e todos estes tópicos que se din de nós, non? E apoiado, ademais, pois, bueno, en toda esta cultura megalítica que temos tamén no país, non? E que nos dá esa, pois, bueno, ese espacio mítico tan eficaz, non? Para este tipo de historias. E ao final é un xogo para propoñerlle ao lector unha pequena reflexión. A historia sempre soe estar contada por quen acabou gañando, non? Os episodios que a conformaron. E entón, claro, quen conta a historia a conta da mellor maneira para si mesmo, para quedar mellor el, nunca se conta a historia deixando claro que masacrache outro pobo ou que estiveches ali explotando indecentemente unha nación ou tal. E entón plantexeime un xogo que o ser humano aparece en todas as culturas, en todas as crenzas, en todas as religións, como unha especie de víctima que está aí no medio entre eses seres máxicos que se dividen en seres do lado bo e seres do lado malo. Temos fadas trasnos malos, anxos e demos, bruxas. Entón, da loita entre estes seres dos dous lados, digamos que a humanidade, pois, bueno, vai avanzando nese equilibrio inestable entre os dous bandos. Pero, claro, curiosamente, eu pensaba, bueno, quen me contou a min esa historia, que me conta sempre que hai anxos, que hai demos, que hai seres bons que nos axudan e seres malos que nos fan a vida imposible, son outros homes. A mí nunca se me apareceu un demo que eu dixese, me cajo en tal. Este tío está aquí facéndome a Pascua, non? Nin unha fada, nin un anxo que se me aparecera, mira, vou te axudar. Non. Quen me contaba sempre, me explicaba o asunto, era outro home. Outro home ou outra muller, pero quero dicir outro ser humano. Entón dixen, e se resulta que nos están contando a historia precisamente dun xeito interesado, e entón plantexeime esa posibilidade. A ver, que pasaría se a historia non fora estrictamente como se nos ten contado? Que pasaría se non estivese tan clara esa división entre bons, malos, en ese triángulo, non, co ser humano?
e si tal vez a participación do ser humano fora máis activa do que en principio pensamos. E todo iso en relación, pois bueno, co que compartimos con eles que é a Terra. A Terra é, unha vez máis, esa querencia miña, a natureza, é como, pois bueno, o ser humano efectivamente ten modificado, ten cambiado, ten intervido na natureza e non sempre con bons resultados, non? Hai veces que sí, que temos mellorado, efectivamente, eso é indiscutible, pero moitísimas, por desgracia, témolo feito moi mal. Entón, o Pacto do Letargo é a historia da Carranca, ese plantexamento que, digamos, é a historia no presente, e cando a tiña rematada, decateime de que había máis historias, como mínimo dúas, que sería unha historia cara atrás, para coñecer como se chegou á situación que temos no Pacto do Letargo, e a seguinte, que sería como esa relación podería evoluir e a donde nos podería levar. Entón, bueno, as historias son perfectamente autónomas e, por tanto, o Pacto do Letargo non precisa coñecer o que pasou antes nin o que vai pasar despois, é unha historia con principio e fin, pero ese universo sí que poderá ser desenvolvido, como digo, un pasiño para atrás e un pasiño para diante. María. Bueno, pois nada, en Retranca xa estamos traballando nesta edición en galego que vai, eu creo que vai gustar moito, vai ter unha edición tamén moi obxectual, non vamos a dar por ahora máis pistas e non vamos a desvelar tamén outra sorpresa, pero podo asegurarvos de que detrás dese Pacto do Letargo vai haber un extra, vale? Un extra maiores que eu creo que lle vai interesar moito a xente que se dedica tamén ao mundo da plástica e ao mundo da banda deseñada, e hasta aquí podemos ler.